Hemos venido hoy a un taller también diferente a los normales que hemos visitado hasta hoy. Es diferente pues por una razón sencilla, porque el artista que trabaja en él y que aquí crea sus obras realmente interesantes, ya las van a ver ustedes después, pues es un artista singular, un grabador, que no es lo que hemos hasta ahora invitado en nuestro programa. Nuestro grabador es casi lorenzano, está unido a todo lorenzano, aunque él nació en La Coruña. Después se formó en Salamanca y en lugares tan interesantes para estos profesionales como son en Holanda, la ciudad de Den Bosch, y más tarde en Madrid. Ya años después, o meses después, en Lugo, en Aguatinta, estuvo durante mucho tiempo. En estos momentos se está preparando el final de una tesis doctoral, pero vamos a hablar después con él. Está con nosotros, estamos en su estudio y yo le invito a que nos explique un poco cómo es realmente su trabajo como grabador y cito. Don Xosé, bienvenido al programa. Gracias. Y el tiempo es suyo. Bueno, adelante. Pois o que vamos ver aquí é a última parte de estampación dun grabado. Previamente temos que entintar a plancha e despois de colocar a plancha entintada e limpa, colocamos o papel e pasa polo torno. Bueno, pues este es el proceso en el cual se crea el arte de Xosé Podras. Cando nace o instinto artístico en Xosé Podras? Bueno, como case sempre de pequeno, que empezas debuxando de pequeno con unha inquietude quizás, imagino que máis forte que coa xente que despois deixa de debuxar, non? E continúa. Despois, na facultade de Belas Artes en Salamanca, o tomar contacto coa disciplina do grabado, que é no que eu máis me desenvolvo, atopo que ese gusto polo debuxo se combina moi ben co gusto pola literatura. E entonces aí é onde aparece o grabado na miña produción. Por que te implicaste tanto no grabado? Gustabache máis que o que o óleo, a acuarela? Sí, a pintura gústame, o óleo, os acrílicos me gustan, pero non teñen esa parte, por un lado, artesanal que ten o grabado, pero tamén esa conexión cos textos que decía antes, non? O grabado non só históricamente se usa para ilustrar, agora xa non, é unha disciplina completamente independente, pero sigue tendo esa parte de, primeiro, de que se pode repetir, que se repite parte da súa esencia, e despois a propia concepción da imaxe tira máis a eso e a min entrame máis esa maneira de traballar. Algún tipo de formación, algunha facultade, creo que dixeches, en Salamanca? Que estudiei en Salamanca e despois fixen os cursos de doctorado en Holanda e despois noutros centros xa específicos de grabado, como o Gatinta en Lugo, ampliei os coñecementos de grabado. Mira, hai alguén con que podas sentir algunha débeda especial por chegar a onde chegaches? Bueno, en canto a... hai varios artistas que sempre te chaman máis, non? Eu tuve trato con Juan Muñoz, o escultor madrileño, que me enseñou, me mostrou a forza que el tiña para afrontar o traballo artístico, non? E el deixoume unha pegada importante. Juan Muñoz, que podía estar vivo agora perfectamente, pero que morreu novo, morreu o mesmo día que Paco Raval. Quizás se levou, foi un pouco descoñecida a súa morte por eso,
eu que sei, Óscar Manesi, un grabador tamén tristemente fallecido, arxentino, que me enseñou un montón de técnicas de grabado. Bueno, aquí en Ourense está José Ángel Valente, o poeta, que a nivel de situarte no momento en que tes que crear, me parece un exemplo magnífico e que eu o tomo como exemplo moitas veces. Mira, lembras o teu primeiro traballo, a tua primeira exposición, o teu primeiro encargo, acordas? Hai un debuxo curioso tamén de cando eu era pequeno, que era de un tío avó meu, que eu fixera na cantina do meu abuelo, mentras quedárase dormido aí, quedárase no banco aí, quedouse medio dormido e eu aproveitei para dibuixalo, porque eu dibuixaba moita da xente que iba á cantina a xogar as cartas e tal. E en que non foi un encargo, pero despois, cando morreu este señor, xa era maior, e veu a súa filla á casa de meu abuelo, ali, bueno, o home morrer ali naquela casa, e viu o retrato, quixo guardalo como recordo, non? Entonces, bueno, non foi un encargo, pero para min é como unha das primeiras obras relevantes. Tes algún en especial da que te sintas orgullosa por alguna cousa en especial? Bueno, así en xeral non hai algo concreto. Gústame cando pasa o tempo e a obra sigue tendo sentido, non? Teño unha recente que espero que aguante o paso do tempo, que é a parte gráfica dunha tese doctoral que acabo de terminar sobre os caprichos de Goya, que, xa digo, ten unha parte gráfica que son 80 dibuixos, e sobre aí teño unha debilidade que aínda non sei se aguantará ese paso do tempo ou non aguantará. Eu creo que pode ser interesante. Mira, hai algo ou alguén que inspire o artista que levas dentro? Bueno, eu creo que, aunque sone moi tópico, a natureza é quen máis me inspira. Polos procesos de creación, máis que polas formas, porque eu non son unha persoa que imite as formas da natureza tal cual. Eu interpreto libremente, non? Pero pola súa forma de crear e de desenvolverse, quizás a natureza. De volver a nacer, volverías ao grabado, sen dúbida. Seguramente, porque estas cousas son así, parte do carácter, non? Sí, seguramente. Pódese vivir desta vocación? Bueno, sí se pode vivir. Se pode vivir desto como de tantas cousas, non? O que pasa é que eu creo que é importante distinguir ou advertir que a calidade artística non ten por que ir parella de poder vivir ou non da obra. O sea, hai artistas bons que viven da obra, hai artistas malos que viven da obra, hai artistas bons que non viven da obra. Entón, sí que se pode. Mira, algún artista sobresaliente para ti, o espello no que te podrías mirar? Algún grabador? Pois, outra vez Goya. Sí, bueno, Rembrandt tamén me gusta moito, pero sí, podemos volver a Goya. Mira, ti como valoras o colectivo de artistas que hai en Ourense? Bueno, a mí me parece moi interesante, hai moita diversidade e aínda que eu non estou moi integrado no circuito de artistas, conozo un número pequeno del, estou, digamos, orgulloso de estar nesta cidade aquí e sobre todo tamén hai que respetar a unha persoa que pasado o tempo continúa nesta historia da creación, que ao final é unha loita moi agradable, pero unha loita. Ti crees que as institucións públicas recoñecen o valor deste colectivo de artistas? Eu creo que aquí sempre tiven unha boa acollida, sempre cando eu fixen unha proposta, sempre foi ben escoitada e tuve boa resposta, non? Entonces, nese sentido, eu creo que sí. O que pasa é que me parece que as administracións o que terían que facer é máis ben lexislar en concreto para a situación do artista, que é distinta da de outro traballador, non? Entonces, aí é onde de verdad se notaría o apoio, ainda que insisto en que eu non teño máis que decir ben dos meus proxectos presentados aquí. Mira, e de que vai o teu traballo que tes en mente? O próximo traballo a realizar, de que vai?
Pois, bueno, teño dúas cousas aí. Estou facendo interpretacións de cadros da historia da arte, que está aínda en pañais, e entón, pois, non podo falar moito del porque son poucos e o proxecto pode variar. E despois, o que dicía antes, desa parte gráfica da tese sobre os caprichos, pois, quero que se convirta nunha exposición, e eso sí que, pois, prácticamente falta darlle a forma concreta á exposición, pero o traballo está feito. Pois ata aquí a nosa entrevista de hoxe con o noso artista invitado Xosé Poldras. Ata o noso próximo programa. Llegamos al final del programa. Han visto ustedes exactamente la entrevista que ha tenido nuestro invitado de hoy, Xosé Poldras, con César Ansias. Pero aquí está aquí conmigo, acércate, en su auténtico estudio. Vemos aquí en el fondo uno de los grabados, uno de los que él ha elegido para mostrarnos y para explicarnos un poco de qué va el tema. Bueno, pois este é un dos últimos traballos que fixen e está relacionado con aquilo que adiantaba antes da versión de cadros da historia da arte. Este é un díptico, o grabado papel está definitivo, pero está aquí presentado solamente para facernos unha idea de como quedaría. Un díptico que ilustra a balsa da Medusa, de Jericó, pero interpretado por min, de maneira que as figuras que forman parte do cadro de Jericó están recolocadas de outro xeito, formando esta composición que vedes aquí. Eu habitualmente xogo moito cos espacios baleiros, ten un certo minimalismo o espacio que creo, entón o espacio non está representado por nada, pero, como vedes, hai unha sensación de volume aí. Podría tener una relación casi de personajes de ballet, porque tienen un aire, un movimiento que realmente pues, les hace atractivos. Hay una coreografía, sí. Sí, efectivamente. Bueno, pues nada, este ha sido nuestro paso por el estudio de nuestro artista invitado de hoy, Xosé Poldras, que han visto ustedes que es curioso, interesante y es un gran artista, aún no nacido en Orense, vinculado totalmente a nuestra capital y que está teniendo un gran éxito en su vida profesional. Las exposiciones han sido numerosas y constantes y nosotros le damos las gracias por habernos recibido y estamos seguros que si le auguramos un éxito grande, acertamos, vamos sobre seguro. Gracias por todo. Gracias a vosotros.